Vai, rompe a tormenta outra vez, ti e máis eu debemos ser un furacán de clase 3. Ei! O meu nome é Xosé Otero Pombo, son natural de Santiago de Compostela. A miña empresa dedícase á construción e promoción de vivendas, denomínase Construcións Otero Pombo. No 2004 foi-me concedido o premio especial Manuel Veigas. Bueno, en galego eu entendo moi natural, é a lingua na que me criei, é a que realmente me desenvolvo tanto na miña actividade profesional como familiar. Entendo que no noso país o galego é un valor moi grande que debemos cuidalo e mimalo, o sea, é algo excepcional que merece todo o tratamento que se dé. Animo a que se presenten e que se propoñan o máximo número de candidatos a este premio, porque sería unha manifestación máis de apoio á nosa lingua. Se das un paso atrás, podo che dar 100 días de sol.